Cinco terapias combinables é unha peza de terapia. A cada cor le atribuye unha cualidade. O rosa é a da felicidade, o verde o relax, a azul a enfermidade, o laranxo o traballo e o amarelo a ilusión. O espectador pode combinar o traballo coa ilusión, a ilusión coa felicidade. Eu intento sentir os espazos, as burbullas que creo e intentar transmitir ao espectador esa percepción. Fíxose un proxecto na área de pediatría do CHUS na que se crearon unhas maquetas a escala das habitacións de hospital. Entón se lle pedía a cada familia que interviran a maqueta que se lles ofrecía. Transformaban as paredes, o mobiliario, poñían cor. A idea era que mentalmente habitaran o espacio que diseñaron. A experiencia polo hospital, cando se foran, o recordo non fora a habitación gris, senón o espazo que diseñaran.